Ben, pois, moi boa noite a todos e a todas. Acabamos de vivir unha xornada electoral nunhas circunstancias excepcionais como é ter que votar pois nunha pandemia que aínda está entre nós, como moi ben saben os veciños e veciñas da Mariña, a quen, por certo, aproveito para enviarlle todo o noso afecto, todo o noso cariño e toda a nosa solidaridade. E pese a estas circunstancias insólitas, a xente deste país apostou por unha ampla participación para poder exercer o seu dereito a voto. Eu quero agradecer esa implicación dos galegos e das galegas nun momento en que Galiza se xogaba e se xoga tanto. Quero, ademais, significar a participación e a implicación que tiveron miles de persoas nesta xornada electoral, desde as persoas que estiveron na mesa, que creo que hai que facerlle ese recoñecemento nestas circunstancias, despois dunha dura xornada, tamén a todos aquelas que foron presidentas e vogais, os interventores e apoderados de todos os partidos e moi especialmente a todas as persoas que estiveron representando o BNG nesta xornada, que deron o mellor de sí ao longo desta campaña e que, desde logo, eu quero darlles as grazas, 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 porque esta organización non sería nada sen eles e sen elas. E no día de hoxe, realmente a protagonista é a cidadanía que quixo participar destas eleccións nun contexto complicado e aí permitídeme pois, que agradeza de todo corazón a confianza desas 300.000, desas máis de 300.000 persoas que no día de hoxe foron a votar polo Bloque Nacionalista Galego. Sabemos que moitas delas colleron esa papeleta cunha tremenda ilusión e esperanza en relación co proxecto que ten o BNG, e eu quero a todas e cada unha delas darlles o sinceiro agradecemento, un agradecemento desde o corazón, e decirvos que cada unha desas papeletas é unha razón poderosa para seguir loitando, unha razón máis para ter esperanza e para poder construir unha Galiza con futuro. Non oculto que queríamos máis, que queríamos poñer en marcha un cambio galego, pero tamén está claro pois que hoxe empeza unha nova etapa no noso país e que empezamos a traballar xa para que dentro de 4 anos ese cambio sexa posible e este país poida ter unha presidenta. Evidente que queríamos subir o cumio da montaña, pero non chegamos, pero sí é certo tamén que hoxe estamos máis cerca e que imos seguir avanzando, imos seguir escalando, porque o noso obxectivo é construir unha Galiza mellor, con futuro, con oportunidades, e non imos deixar de facelo, non imos deixar de perseguir ese soño até que o consigamos. Tedes a miña palabra e a de toda a organización que neste momento represento, que é o BNG. E, por o tanto, este resultado deixanos tamén motivos para esperanza, porque hoxe hai neste país unha alternativa sólida ao Partido Popular e imos traballar con moitísima humildade, pero tamén con moita decisión, consolidando unha alternativa de goberno para este país. Evidentemente, o Partido Popular tivo unha maioría absoluta. Eu trasladeille xa a miña felicitación ao propio candidato do Partido Popular, o candidato Feijó. Reitero esa felicitación hoxe a través dos medios e tamén lle quero desexar acertos, porque os seus acertos serán os acertos nos que este país poida avanzar. E digo isto sobre todo porque estamos nunhas circunstancias e nuns momentos excepcionais cunha pandemia que nos deixa unha crise social, unha crise económica e unha crise sanitaria. E este momento require altura de miras e require do que solemos decir de política con mayúsculas, porque o relevante deste resultado electoral non é
cal foi a porcentaxe que tivo cada organización política, cal é a porcentaxe que ten calquera partido, sino que o importante é a xente deste país e as súas vidas. E esa precisamente vai ser a prioridade do BNG, traballar para que nestas circunstancias saíamos adiante para poñer en pé este país, sabendo que facelo tamén require de políticas diferentes. Nos ao longo desta campaña aludimos moitas veces a que era importante poñer en marcha un gran acordo de país pola reconstrucción económica e social de Galiza, e o Bloque Nacionalista Galego traballará para que ese acordo se poda producir, e creo que sería importante que o Partido Popular tamén tomara nota desta cuestión, porque é evidente que estamos nun momento que vai requerir moitas vontades e moitos esforzos para que este país poda sair adiante, porque a fin de contas eso é o que nos move, que Galiza teña máis oportunidades e que os galegos e galegas teñan unha esperanza e un futuro mellor. Quisera tamén salientar que é evidente que, a pesar de que non conseguimos o obxectivo de poñer en marcha o cambio galego, a candidatura que tiven a honra de encabezar conseguiu un resultado que, desde a modestia pero desde o realismo, tamén digo que foi histórico. Nos, evidentemente, aspirábamos a máis, demos o mellor de nós, eu din o mellor de min nesta campaña, igual que todo o equipo que representa o BNG, para conseguir ese resultado. E o resultado que obtivemos, ese inmenso apoio a conseguir máis que triplicar os escanos que tiñamos no Parlamento de Galiza, e sentir que tantas e tantas mulleres e homes deste país estaban ilusionados e esperanzados coa candidatura do BNG, pois para nós é importante, emocionante, e é un capital político que temos que seguir ampliando, porque estamos convencidos e convencidas de que este país ten todo por gañar, que este país é un gran país e que temos moitísimas oportunidades, e que a clave é seguir confiando nas nosas propias posibilidades. Esta noite deixa o Bloque Nacionalista Galego como a única forza política que sube en votos, conseguindo máis que triplicar a súa representación, e imos estar no Parlamento defendendo que hai outra Galiza posible e que hai outra maneira de entender a política. Conseguir triplicar votos non é fácil, e nos chegamos aquí coa idea clara de que temos que seguir avanzando, e nada vai facer que perdamos a confianza no noso país e nas súas potencialidades. Tamén é certo que este resultado pois marca un novo ciclo político para o BNG e con el para este país. Non foi fácil chegar até aquí, é certo que houve momentos moi complicados. Creo que hai 4 anos ninguén podría predecir que hoxe o BNG sería a segunda forza política deste país e con opcións de poder aspirar a presidencia dentro de 4 anos. E detrás deste resultado está o amor a Galiza, a perseverancia, a coherencia e un traballo colectivo inmenso que eu tamén quero recoñecerlle a todas e cada unha das persoas que integran esta organización e as que nos apoyaron sin ser do BNG. E somos conscientes tamén que detrás deste resultado está a ilusión e a esperanza de miles de persoas que, síntanse ou non nacionalista, decidiron hoxe coller a papeleta do BNG. E quero facer unha mención especial a xente moza, a esa mocidade rebelde, inconformista, que quere defender o seu futuro e que sei que hoxe peleou por ese futuro nas urnas coa papeleta do BNG. E a todos e a todas elas quero decirlles que teñen o meu compromiso de que seguirei traballando para que teñan unha Galiza na que vivir e traballar con dignidade, porque ese é o futuro que nos queremos dar a mocidade deste país. E tamén pois quero darlle un agradecemento de todo o corazón, de verdade, desde o máis dentro do meu corazón, a todas as persoas que confiastedes no día de hoxe no BNG, que confiastedes en min, que confiastedes e que soñastedes que hai outra Galiza posible. Eu dixen moitas veces na campaña que os soños son o motor do cambio, e nos temos que seguir soñando, porque este país, evidentemente, ten moito máis que dar de sí, e nos seguimos traballando por
ese soño colectivo de construir a Galiza que queremos y a Galiza que podemos ser. Y vamos a seguir siendo esa fuerza política que ten confianza en el país, que confía en la vitalidad y en todo el potencial que hay, y que vamos a seguir defendiendo los intereses de los galegos y las galegas, porque este momento, yo creo que compartimos moitos y moitas, que es necesario tener un proyecto de país, defender o no, hacernos valer como sociedad. Y por lo tanto, este para nos también un caudal que tiene que seguir medrando y que vamos a seguir apostando porque hay otra Galiza posible. Y quiero, pues por lo tanto, finalizar con ese compromiso, o compromiso de que o BNG siempre, siempre imos ter como único objetivo a defensa de los intereses de este país y de su gente. Yo, desde luego, nunca aceptaré un no por respuesta cuando se trate de Galiza. Nunca voy a aceptar un no por respuesta cuando se trate de defender o que es justo para gente de este país, porque esa es a razón de ser do BNG y por eso estamos hoxe aquí. A historia, evidentemente, escribímola todos y todas. Hoxe só escribimos una página y tenemos muchísima ilusión y fortaleza para escribir nuevas páginas de la historia de este país. Vamos a seguir trabajando por dar a cara por los galegos y por las galegas, porque este país merece un futuro digno. Y remato simplemente diciendo que viva o BNG y, sobre todo, que viva Galiza. ¡Viva! Mañá imos ter unha rolda de prensa ás 12 da mañá. Si tedes alguna pregunta moi urxente, senón tamén, si vos parece, pois podemos deixar as preguntas, que sabedes que son sempre unha persoa que está encantada de responder a todas as preguntas dos xornalistas, pero tamén, como sei que tarde, si vos parece, deixámolos aquí. E reitero ese inmenso agradecemento ás máis de 300.000 persoas que hoxe confiastedes no BNG. É un orgullo ter a confianza. Traballarei cada día por dar o mellor de min e porque todas e todos vos sintades orgullosos do que hoxe votastedes nas urnas. Moitísimas grazas.